airiños aires, airiños da miña terra. Airiños, airiños aires, airiños de vai mera. As letras galegas son o B. No bico levamos sempre un cantar, non hai verde como colo. As letras galegas son co C. Castelao, Curros, Cabanillas, Cunqueiro e Carlos Casares. As letras galegas son co D. Os ditos populares tan tradicionais no noso país, sobre todo na boca dos nosos avós e avós. Madia leva, que riquiño. E ti, de quen ves sendo? Malo será. Se chove, que chova. Chora, chora, que xa larga o cu. Xa vai outra vaca no millo. As letras galegas son coe, a esmorga de blanco amor. As letras galegas son coefe. As festas e feiras son tradicionais nas nosas cidades e vilas. As letras galegas son cogué, de gaiteiro, un repoludo gaiteiro, de pano se dan vestido, como un príncipe cumplido, cariñoso e farangueiro. As letras galegas son coache, o humor galego coa retranca tan característica do noso povo. Eu tinto, eu branco, clarete, ten spray, spray que das moscas. As letras galegas son coi, de idioma. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo. O solouco é máis febre, o pesar máis profundo. O idioma é a forza que nos xungue sostén. Seas. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. As letras galegas son coele, move a tua lingua e fala galego. As letras galegas son coeme, a morriña da terra onde nacín. Para quitarlle a morriña a un galego, mándalle unha empanada. As letras galegas son N de narrativa. Narrativa con escritores e escritoras con moito talento. Mira. Tanto na literatura infantil e juvenil como na de adultos. As letras galegas son ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vayas rianxeira, que te vas a marear. As letras galegas son o P. Tomar o polvo a feira nas casetas do San Froilán, en Lugo. As letras galegas son co Q. Os queixumes dos pinos do escritor Eduardo Pondal, autor da letra do noso himno con música de outro galego ilustre, Pascual Veiga. As letras galegas son co R. Rosalía de Castro, a escritora galega máis universal que devolveu o galego ao seu carácter da lingua culta. Precursora da poesía española, moderna do existencialismo e unha pioneira do pensamento feminista. As letras galegas son co S, os outos de castaños da Serra do Courel e os magostos que facemos no colexio. As letras galegas son T, o T, teatro,
de Roberto Vidal Bolaño. As letras galegas son coau, a poesía última de Amor e Enfermidade de Lois Pereiro, poeta monfortino homenaxeado no Día das Letras Galegas do 2011. As letras galegas son coa V, a primeira montaxe pública e profesional de Valle Inclán en galego, chamada A Cabeza do Dragón. As letras galegas son coxé, os xogares galaico-portugueses que na Idade Media actuaban en residencias nobres e prazas públicas recitando pezas literarias, xeralmente con acompañamento musical, bailando e facendo xogos. As letras galegas son coceta, o son dunha zanfona galega, antigo instrumento que cegos e cegas empregaban para acompañar as súas coplas. Hoxe en Galicia existen multitude de artesáns que de intérpretes e varias escolas, así como artesáns que os fabrican de xeito admirable. As letras galegas son o día 17 de maio. Feliz día das letras galegas a todas e a todos. Outra vez.